Estiradas na oficina. A investigación médica demostrou que as persoas que se sentan nunha posición sedentaria durante todo o día no traballo son propensos a pasar por problemas médicos. Podes tomar uns 5 minutos para mellorar a túa saúde mentras estás na túa oficina. Realizaremos cada estirada entre 10 e 15 segundos. É recomendable que cada 2 horas ou ao final de cada unha das xornadas de mañá ou de tarde realices estes exercicios. Mobiliza o teu colo cara atrás e cara adiante, lentamente sen forzar a posición. Leva lateralmente a túa cabeza cara ao teu hombro. Realízao lentamente. Xira lateralmente a túa cabeza. Mobilización da columna dorsal. Mobiliza os teus hombros de adiante cara atrás e viceversa lentamente. Estirada do colo. Estirada de trapecios. Cas mans na caluga, leva os cóbados cara atrás e xunta as escápulas. Xunta os dedos e coas costas rectas, intenta estirar os brazos cara adiante. Estira o brazo exercendo presión co outro brazo á altura do cóbado. Colle coa túa man o cóbado e estira lentamente. Cruza os dedos e estira os teus brazos intentando crecer o máis que poidas. Cruza as pernas e mantén os dous brazos á altura da túa coxa, torsión lixeira do tronco. Mantén a postura. Estira unha perna e alcanza coas dúas mans a punta do pé. Mantén o teu tronco recto. Flexiona o corpo e alcanza coas túas mans os teus pés. Mantén relaxado esa posición. Une as túas mans e cunha lixeira presión cara abaixo mantén a posición. Colle os teus dedos e presiónalos cara a ti lixeiramente. Mantén esa posición. Preme a túa man como ves no vídeo e estira lixeiramente o pulso. Realiza estes exercicios todos os días e en poucas semanas empezarás a notar os beneficios.